O sector termal consolídase como motor de desenvolvemento e turismo. Subliñar a importancia estratégica do termalismo na dinamización da economía local e a atracción de visitantes. Con esa finalidade, a Consellería de Economía e Industria ten en marcha unha nova convocatoria de subvencións para o ano 2025, co obxectivo de continuar apoiando os concellos na modernización e mellora dos seus espazos termais de uso lúdico. O programa busca potenciar o atractivo destas instalacións e consolidar a Galicia como un referente nacional e internacional no turismo de saúde e benestar. Trátase da terceira edición da convocatoria que abriu o pasado día 11 de setembro con carácter plurianual 2025 e 2026 e conta cun orzamento de 750.000 euros. Un dos aspectos máis relevantes desta nova convocatoria é o seu réxime de concorrencia non competitiva. Isto implica que as solicitudes das entidades locais serán avaliadas e concedidas por estrita orde de presentación, sempre que cumpran con todos os requisitos técnicos e administrativos establecidos. Deste xeito, garántese a axilidade no proceso, pero á vez exíxese aos consistorios unha resposta rápida, xa que as axudas vanse outorgar ata esgotar a totalidade do orzamento dispoñible.